A Pobra do Caramiñal foi o escenario esta mañá dunha manifestación por mar e por terra en contra do proxecto da Altri e da mina de Touro. A plataforma en defensa da ría de Arousa está detrás desta protesta a que se uniron distintos colectivos. Unha nutrida manifestación marcada polo mal tempo percorreu as rúas da vila acompañada por numerosas embarcacións que realizaban un traxecto pola ría. A marcha foi convocada a raíz da decisión da Xunta de declarar a Altri viable ambientalmente. Os colectivos convocantes suliñaron o impacto negativo que a celulosa e a mina de Touro poden ter pro medio mariño. Na manifestación participaron os líderes do BNG e do PSDG, Ana Pontón e Gómez Besteiro. Polo futuro de Galiza e é desde logo unha clave que se paralice Altri para que non se hipoteque o futuro dos nosos fillos e das nosas fillas. Polo tanto, pido ao señor Rueda que escoite a esta marea de dignidade e que rectifique, porque o Partido Popular, cando se trata de Galiza, só acerta cando rectifica. Un proxecto que non é sostible para Galicia, que non encaixa no noso modelo productivo, no futuro que queremos para Galicia. Unha gran mentira dende o principio, por certo, dende o ano 21, cando se nos planteou como un proxecto que iba a ser sostible, unha factoría de fibras bioecolóxicas, e donde ao final o que supemos é que é unha gran macrocelulosa.